Bueno, eu non sei se se me nota, pero eu son da Costa da Morte. Eu veño dun lugar onde os ríos non desembocan no mar así, en deltas ou estuarios, non. Ali bótanse desde 100 metros de altura para baixo, en forma de fervenzas. Veño dun lugar no que a vaca de Fisterra non é un dócil cuadrúpede, é a buguina do faro. É dun lugar no que o mediodía non se sabe pola altura do sol no ceo, senón polo bruído do paso do Concord. En fin, unha Venecia atlántica na que, se te deixas os libros na escola, o máis probable é que chos molle o mar. Na que os pais van a petar nas portas dos veciños ás 3 da mañá e a voces xúntanse todos e a esas horas intempestivas van e que fan? Pois póñense a mirar para o mar. En fin, un lugar extraño e excéntrico onde os peixes se airean cando venta o nordés. Bueno, eu viña aquí a falar de deporte, un contido excéntrico, pero con tendencia centrífuga. A cousa é que con estes antecedentes, cando os meus pais decidiron apuntarme nun deporte, pois claro, non escolleron un tradicional, deses de toda a vida, baloncesto, balonmán, fútbol, non. Tiñan que escoller un de nome prácticamente impronunciable. A miña nai leva máis de 30 anos intentando e nada, non lle sae. Taekwondo, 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 di de todo, menos o nome, o que queiras. Bueno, a cuestión é que nese deporte tan extraño que practicamos, ademais, adestramos en coreano. E co vocabulario que aprendes, digo cheu que che dá para sacar o A1 ou o A2 de lingua coreana, eh? Non é unha broma. Bueno, vos rídevos, pero é certo. Eso dache unha competencia lingüística que o iceberg ese de Cummins quédase cortísimo. Por exemplo, permíteche facer que un mestre coreano sexa capaz de entenderse con un xaponés toquiota mentras fan a encarga ao camareiro chinés do restaurante Huawei da Coruña. Así. Bueno, pois malea tanta competencia lingüística, en 20 anos, adestrando no pabellón das Travesas, en El Viña, na Sardiñeira, no pabellón dos Remedios, pois non escoitei ali ningunha soa palabra de galego. E iso que era membro da selección galega. Excéntrico, non? Bueno, a cuestión é que logo, con isto do deporte, pois eu decidín tamén estudiar deportes e fun a daquela única facultade galega de deportes. Eu creo recordar que ali había un profesor que daba clases en galego, meu querido Alberto Oro Claro, Fisioloxía do Exercicio. Pois dali salimos uns 80 licenciados o ano con abondosos coñecementos de deporte e moi pouquiños de deporte en galego. E aí empezaron as dúbidas existenciais. Sentadilla, e iso como se di? Sentadita, sentadiña, squat, agachamento, e máis dúbidas. Treinamento, adestramento, entrenamento, quencemento, quecemento, aquecimento, elongamento ou alongamento, ou estiramento. En fin, a Real Academia tampouco nos axudaba moito, eh? Porque ti vas mirar e dis, zaga, defensa dun equipo de fútbol. E dis ti, bueno, pois o resto dos deportes non teñen defensa. Ben? Pero dis ti, membro da zaga, zagueiro, non? Pois non, defensor. Aí, liando todo. En fin, eran uns tempos no que a TVG retransmitía os saques de curruncho. Agora, imos saindo desas excentricidades e sei que se saca de canto ou de esquina. Bueno, un pouco millor imos. Pero despois chegaron os tempos como profesora de Educación Física nun instituto galego. E descubrín algo moi excéntrico. O meu alumnado galego non sabe galego. Chegan e dígolles, a ver, quen ten hoxe maniotas? Míranme cunha faciana estupefacta. E, bueno, sigo intentando pedagóxicamente, claro, bueno, a ver, que me sabe dicir o que son as maniotas? Agujetas! E digo, moi ben traducido, pero alguén sabe dicirme o que son as maniotas? Bueno, a voltas e reviravoltas, ao final conseguímolo. Dor muscular tardía, perfecto. Entón eu sigo, no, provocando. Digo, onde se toma a frecuencia cardíaca? En la muñeca. E digo, en galego,
na boneca. Eu, claro, hai que buscar unha estrategia. Digo, vamos a ver, o teu avó leva o reloxo na boneca. Ah, profe, a frecuencia cardíaca tómase no pulso. Eu, moi ben. Bueno, para eles o galego é unha cousa distinta e distante do que se fala no ámbito do deporte. É claro. Aí. Ten que haber alguén que faga algún traballiño para ir creando as palabras que describen o deporte galego. Porque cando algo non ten palabras que o describe, non pode ser nomeado e, polo tanto, non existe. Eu formulo aquí unha hipótese. O galego é o gran, o galego non, o deporte, é o gran creador de referentes, de imaginarios colectivos na xuventude e nos nenos. E a miña hipótese é, se Messi falase galego, bueno, se Messi falase, e se falase galego, os meus alumnos haberían falalo a cotío. Eh? En esas está un selecto, pero non moi nutrido grupo de deportistas galegos. Borja Golán, Sergio Álvarez, Ezequiel Mosquera, Sofía Toro, Vero Boquete, tentando promover o galego en Galicia. Excéntrico, non? Bueno, a cuestión é que, buscando un cambio de mentalidade, como di Vero, alá polo 2003, un grupo de xente e eu chegamos á presidencia da Federación Galega de Taekwondo. Dun xeito excéntrico, non podía ser de outro modo. E decidimos tomar unha decisión revolucionaria. Mudaríamos todas as comunicacións da Federación ao galego, páxina web, circulares, megafonía dos campeonatos, proxectos que presentábamos, todo. Xa podedes imaginar o que pasou. Pois nada, a todo mundo lle parecía do máis lóxico e do máis normal. Iso sí, levaban máis de 20 anos sin facelo nin decilo. Excéntrico, non? Bueno, son che cousas que pasan. Vamos a pasar. En cambio, si tivemos algún problema co das notas de prensa. Nos facíamos todas as notas de prensa en galego, enviábamolas e as novas saían en castelán, íntegramente traducidas. Pero un día, despois dun campeonato de España, eu iba a mirar a ver se nos sacaban, non? E empezo a ler, e en castellano aquelo decía: el taekwondo gallego está a la vanguardia del taekwondo español e internacional por el uso de los bolsillos electrónicos. Los bolsillos electrónicos. Eu non entendía nada. E veña a decir que los bolsillos electrónicos habían significado un gran avance en el sistema de puntuación. Eu estiven a piques de chamar a redacción e preguntar se ali había un desequilibrado. De verdade. Pero logo, dixen eu, xa está. O traballo non o fixo un xornalista. O traballo fixo o tradutor automático. Foi ver petos, productores, petos en galego. E dixo petos en galego, bolsillos en castellano. E axe xurdiron os bolsillos electrónicos. Que máis que excéntricos, nos pareceron surrealistas. Pero bueno, pouco a pouco, fómonos decatando do efecto centrífugo que podía ter o deporte para o galego. A primeira vez foi nun Open de Holanda. Tivemos moi bons resultados, os rapaces enchéronse de medallas e andaba por ali un iraniano, un adestrador iraniano, preguntando onde quedaba ese país que se chamaba Galicia. E claro, nos fomos presentarnos e dixémoslle que éramos un país que estaba a beira do Atlántico, over Portugal, inside Spain, but not exactly Spain. E o tipo chegou a unha conclusión e dixonos: xa sei, sodes unha pequena illa. Non soubemos que contestar. En fin. Despois, máis adiante, mandamos os rapaces de concentración a Corea. E a comida coreana é deliciosa, pero é un tanto excéntrica. Entón, cando levaban ali 15 días os rapaces, botaban de menos a comida da casa. E nos andivemos polas barriadas de Seúl buscando un produto netamente galego para alegrarles o día. E ali falábamos ca xente, con acenos, no noso inglés, bread, en inglés coreano, bled. E veña a cenar e nada. Ata que unha señora moi espelida foi dentro, sacou algo e dixo pan. E efectivamente, en coreano o pan chamase pan. Pero falando de produtos galegos, noutra ocasión tivemos que ir a Hong Kong, un campeonato do mundo, e fixemos escala en Macao. Eu fun ao caixeiro para coller
pois coa Visa moneda local, coa que pagar así pequenas cousas. E na pantalla do caixeiro poñía: cantas patacas quere vostede? Pois sí, a moneda local de Macao son as patacas. Aí o deixo. Máis adiante, fomos a unha universiada. As universiadas son como os Xogos Olímpicos dos universitarios. E ali, cando rematamos, bueno, pois como estábamos en Turquía, fomos a Estambul ao Gran Bazar. Bueno, os vendedores turcos son un pouco pesadiños. E hai unha frase mítica que é: where are you from? Como contestes, estás perdido. Pero eu, como son competidora, ante ese ataque, where are you from? Contestaba: I'm from Galicia. Quedaban noqueados. Claro, neses segundos nos que non sabían como dirixirse a min, eu xa seguía o meu rumbo tranquilamente. Pero nunha destas, where are you from? Eu o contraataque: I'm from Galicia. Falo galego. Forza Depor. Claro, era o tempo no que o Super Depor andaba naquela competición europea enleado co Galatasaray. Fixádevos o efecto centrífugo do deporte. Pero, aínda máis alá, unha vez en Copenhague, mirade que xa levo recorrido o mundo, Pois en Copenhague estaba con Estefanía Hernández, estábamos intentando que ela pasara un control antidopaxe. Estaba moi deshidratada, tiña que beber e beber, bebía ela sola, e ali estábamos as dúas. E escoito por detrás: meu Deus, mae, que vergoña, que vergoña, mae, dixen eu, teño outra galega aquí. Mirei, e non era outra galega, era a coreana de peso pesado Jo Seol. Estaba falando en galego con Natalia Falaviña, a portuguesa medallista do peso pesado tamén. E ali, con aquelas catro galego falantes, decateime do que dicía Castelao: o galego é un idioma extenso e útil, porque con pequenas variacións falas en Galicia, en Portugal, no Brasil e nas colonias. E tamén daquelo que dicía un señor, Fraga Iribarne: ao cabo, galego, portugués e brasileiro é tudo a mesma cousa. Fixádevos. O galego é un idioma extenso que se fala en catro continentes. Ten un imperio, ese sí, no que non se pon o sol. 200 millóns de falantes. Temos que artellar estrategias de centrifugado para estar presentes no mundo. E que mellor estrategia de centrifugado que o deporte? E senón, que yo digan os de Kosovo. Pois con esa estrategia na mente, decidimos participar nos xogos lusófonos. E entón comunicámoslle a Secretaría Xeral para o Deporte, o Consello Superior de Deportes, a nosa intención de participar nos segundos xogos da lusofonía. E cal foi a resposta? Abraiante. Según o CSD, tiña que participar a selección española. Eu pensaba naqueles rapaces navarros, vascos, cataláns, manchegos. Para min, que o iceberg de Cumminsese ali non iba a dar moito resultado. En fin, unha vez máis, un intento do excéntrico de asoballar o centrífugo. Pero bueno, falando do galego e do deporte, hai máis cousas que unen a lingua e o deporte. Un ilustre psicólogo deportivo desta cidade, chamase Jesús Carballeiro, explicáballe aos meus rapaces as tres patas sobre as que se sustenta o alto rendemento deportivo. Unha é o talento que un teña, as súas potencialidades. A outra, un adestramento ben dirixido. Unha terceira, a capacidade de sufrir e mesmo de gozar co sufrimento. Sen unha desas tres patas poderás ser un gran deportista, pero non serás un deportista de alto nivel. E eu engado a cuarta pata do banco: a autoestima, a identidade. Unha valoración positiva da identidade é unha gran axuda nos resultados deportivos. Do mesmo xeito que minusvalorar a propia identidade será un gran hándicap. E aínda digo máis, é un camiño de ida e de volta, porque os grandes éxitos deportivos permiten cohesionar a unha cidade ou a unha comunidade. E así todos os meus alumnos coñecen esta palabra: this is a fouteza. Pero non acabou aquí a cousa, no, que teño para máis. En relación coa lingua e co deporte, os deportistas adoitamos competir nun xogo de resultado cero, é dicir, que cando un gaña, outro perde. E nese contexto,
tentamos facer contracomunicacións, engañar os nosos adversarios, que non poidan interpretar o que imos facer. Eso fai que o que gañe normalmente non sexa o que reproduce un modelo estereotipado, senón o que toma os estímulos axeitados, os interpreta correctamente, evoca posibles solucións e toma as decisións que resolven mellor os problemas. Funcións executivas do cerebro. Bueno, pois esas funcións executivas do cerebro estudiounas unha universidade de Washington en nenos que aínda non falaban e que tiñan contornas bilingües e monolingües. E que resultou? Pois que os rapaces que tiñan contornas bilingües, xa antes de falar, focalizaban mellor atención, localizaban mellor os estímulos e resolvían mellor pequenos problemas, é dicir, funcións executivas do cerebro. Entón, temos que evitar a toda costa, para que os nosos nenos sexan bons deportistas, que caian no monolingüismo limitante castelán que impera. Vamos a traballar un pouco pola lingua. Para que o galego non quede fora de tempo no deporte, o que temos que propoñer son dúas cousas. Unha, collemos os cartos dos equipos de normalización, hai que engadirlle porque eso para moito non chega, e facemos un Galeasmus Plus. Sí, sí, ridevos, pero... E no ámbito do deporte, o xogade, os xogos deportivos galegos, facemos que rematen en xornadas de competicións cos centros miñotos e portugueses. E cando os rapaces galegos parolen cos portugueses e os mozos galegos saian ao Brasil, serán moito máis conscientes da potencialidade económica, cultural e laboral da súa lingua. Entón, esta non a vou poñer, poñovola ao final. Só vos quero dicir para rematar que hai algo que me abraia por excéntrico e é a olímpica inacción das élites económicas e políticas deste país ao respecto da lingua. Eu crin descubrir por qué. Esa pobre xente son iletrados en galego. Son analfabetos funcionais. Non o digo por facer mal, eh? Digo porque eu son das primeiras xeracións que alá polos 70 empezou a alfabetizarse en galego. Si, xa sei que parezo moito máis xoven, pero é un efecto do deporte, recomendo vos facer deporte. Pero non, alá polos 70, o mestre Xoán Babarro, con aquel iniciático libro Picariños, desentrañáballe os misterios da lingua galega aos nenos de Muxía. E nós protestábamos e dicíamos: nós non falamos gallego, nós falamos muxián. Os de Muxía somos xa así descéntricos, o noso pintor local chamase Yoshiro Tachibana. E nos falamos un idioma propio, o muxián. E mirade o que sae na rede cando tecleo muxián. Excéntrico e centrífugo. O que vos dixen? Bueno, facede moito deporte e centrifugade moito a vosa lingua de vez en cando.